Unha vintena de murais de gran formato decoran diversos espazos de Rianxo grazas á plataforma artística Vila do Mar, que hai 6 anos poñía en marcha o proxecto Máis alá dos muros co fin de recuperar espazos que se atopaban bastante degradados con intervencións artísticas. Moitos espazos degradados da nosa vila, das nosas parroquias, que tristemente hainos, non? Pois que collan esta nova vida con estas actuacións que se levan a cabo, que se convirtan eses espazos degradados, esas paredes sin nada, que pasen a ser obras de arte que xente ven a visitar aos nosos municipios. Este ano xa está en marcha unha nova edición que volverá a contar co apoio da Deputación da Coruña, que ve neste tipo de iniciativas un impulso ao turismo a través de recursos culturais, poñendo en valor ao mesmo tempo o potencial artístico dos creadores galegos. Son festivais que non só sirven para ter un novo atractivo turístico ou diversificar a oferta turística da vila, sino que sirven para mellorar a calidade urbana e sirven para unha cosa que a veces non se lle dá realmente a importancia que ten. Temos un colectivo artístico moi potente a nivel galego, a nivel da provincia de Coruña, sin dúbida, que leva moitos anos facendo cosas moi interesantes no mundo da arte pública, da arte en grande formato ao aire libre, e este tipo de festivais tamén son unha maneira de visualizar ese traballo, ese talento e reivindicar tamén o potencial que temos. Esta iniciativa xurdía no ano 2018 da man dun proxecto piloto promovido polos artistas Nove Noel e Lara Torres co apoio da Asociación Cultural Ondiñas Mainas. O obxectivo é potenciar o muralismo e axudar á proxección de artistas locais emerxentes. Entramos un pouco en eso, en traer propostas galegas, obra galega, o sea, gustaríanos que houvese representación de casi toda a xente ou de toda a xente que está traballando a nivel galego aquí no pobo, traendo un pouco de talento de fora, non, internacional, así punteiro, e todos os anos contamos con xente da contorna, xente que este empezando, ou xente que non teña tanta experiencia no mural, pero que teña unha vinculación máis local, non, que este vivindo aquí ou que traballe aquí, etc. Un pouco para fomentar que no pobo tamén surxan este tipo de propostas e abonar un pouco o tecido artístico de aquí.